O BNG convocou públicamente unha cadea humana para manifestar o rexeitamento á futura instalación dunha gasolineira no centro comercial das Amasas. O Bloque levou unha iniciativa a pleno que contou co respaldo do Partido Socialista e a que votou en contra o Partido Popular, na que o que nos queremos é opoñer precisamente a unha infraestructura que non é necesaria, que só favorece un centro comercial e que pode significar unha agresión realmente importante para o río Miño. Estamos falando dun centro comercial que está a menos de 100 metros do cauce do río Miño. Resulta moi sorprendente que todas as administracións, tanto a Confederación como o Medio Ambiente, puxesen múltiples pegas para que Lugo poda contar cunha zona de baño público e que, sen embargo, todos os informes sexan favorables para instalar unha gasolineira. Resulta tamén moi sorprendente que se aproben normas que di que os centros comerciais poden instalar gasolineiras independentemente do tipo de suelo no que estén e que isto prevaleza sobre todo o demais, porque se alguén quere facer unha vivenda ten que aterse ás normas establecidas, non llas cambian para ele ao seu gusto. Sin embargo, isto é algo que si acaban de facer. Nós o que queremos é que os cidadáns manifesten o seu rexeitamento a esta instalación que nos entendemos que é unha nova agresión ao río Miño como foi no seu momento a construción dese centro comercial.